Moitas gracias a todos por vir. Sei que moitos fixestes un esforzo moi grande para estar aquí e agradecemos de verdade sinceramente. Queremos empezar contando o principal motivo polo que estamos hoxe aquí. Pois aquí estamos por amor, pero por amor propio. Poden baixar todos, as pensións, recortar por todas partes, pero amor propio, por máis que queiran, non nos poden quitar. Iso é precisamente o que nos traemos aquí. Pouco amor propio teríamos que ter se quedáramos na casa despois do que nos está facendo esta casa. Cando empezamos o proceso da solicitude de clasificación dos montes de Couzadoiro como viñais de Mancomún, fíxenos chegar unha carta dicíndonos que estaba a nosa inteira disposición, en que nos ofrecía todo o seu apoio e colaboración. Non se deberon ver pouco cando regastamos. Co tempo démonos conta que iso non foi unha mentira, foi pouco menos que un insulto. Mais adiante, algo máis de 2 anos, fixemos unha concentración en Couzadoiro, e veio o alcalde, e ali, diante de todos os vecinos, comprometerse a facer un convenio de colaboración entre o Concello e a parroquia, para decidir que se facía con os beneficios que generaban os nosos montes. Gostaría que quedara claro que iso non nos estaba dando nada de máis. Iso é o que nos corresponde, non só porque foi acordado por unanimidade no pleno do Concello celebrado desde novembro de 1970, e que ademais ten que ser aquí por lei. Pero, oye, esta lei non se fixo só para Couzadoiro, é dicir, todas as parroquias que teñan nelas un monte de titularidade municipal están no dereito, e eu incluso diría no deber, de reclamar que se invirta nelas polo menos o 95% dos beneficios do monte. Todas as parroquias de Figueiras e todos os concellos. En Couzadoiro, desde logo, non se existe ni un 5%. Pois ben, seguindo a historia, despois de moito batallar, quero mover facer un borrador do convenio, no que se contemplaba a creación dunha comisión paritaria, 3 membros do Concello e 3 da parroquia, que decidiría que facer cos beneficios. Pero, para que un acordo fose tomado, teria que ser votado por unanimidade. É dicir, que calquera proposta dos vecinos podería ser paralizada por calquera membro do Concello. Non me negarei que despois de tantos esforzos sabería que ser tontos para aceptar ese convenio. Resumindo, outra insulta. A pesar disso, preferimos non tomalo como tal, senón como parte de unha negociación onde as posturas deberían acercarse. Así que fixemos unhas modificacións ao primeiro borrador no extremo oposto da postura do Concello e pensamos, agora, nos estarán e atoparemos un perfecto, como todas as negociacións. Pois non, levamos casi 9 meses esperando. Comprenderedes que hai que ter moi pouco amor propio para non estar hoxe aquí. Pero vaya, podemos adiantar que casi en primicia que parece, que recalco de parece, que a espera rematou. Onte pola mañá, creo que casualmente, atopei co alcalde e tras un inicio de conversación un pouco tensa, decidimos acercar as posturas e en principio quedamos para o luns para avanzar a redacción definitiva do convenio. Parece que as manifestacións funcionan. Espero, señor alcalde, que cumpra a súa palabra e que non lle apareza unha reunión da que non se acordaba porque non tiña xenda adiante ou calquera outra historia ou calquera outra excusa que nos poida poñer. Queremos que quede claro que nós esperamos chegar a un acordo na redacción do convenio e a súa asinatura, por suposto. Pero, como pode ver, non vamos a esperar sentados. Ni esperaremos sentados. A isto só se pode poñer fin vostede, señor alcalde. E xa sabe como. Gracias, vecinos. Moitas gracias.